Son Lupiña Ratoncio e este é o meu amigo Ñoto. Esta é a contacontos que cada 15 días acompaña a todos os rapaces da Biblioteca Sagrada Familia situada en A Coruña, onde os máis pequenos son os verdadeiros protagonistas. Grazas a ela, os rapaces de entre 3 e 7 anos poden soñar co imposible, imaginar o inimaginable, percorrer o mundo en cuestións de segundos, ser vaqueiros do lexano oeste, princesas de un castelo encantado ou incluso grandes heroes. En definitiva, con só pechar os ollos, poden converterse no que sempre quixeron ser. Como balas entraron todos os rapaces que impacientes agardaban na porta desta biblioteca para poder entrar. En cuestións de segundos ocuparon os seus sitios, nerviosos, inquedos e moi expertos, á espera de que Lupiña Ratoncio comezase cos seus contos e historias. As presentacións non foron necesarias, os pequenos xa a coñecen de sobra. De feito, a esperan impacientes cada 15 días. Silencio na sala. E agora, todos preparados para soñar. Os contacontos son capaces de expresar por medio da palabra, a voz e os xestos vivos, contos e outros xéneros imaginarios, e isto é o que pretenden con esta actividade dende a Biblioteca Sagrada Familia, que os máis novos aprendan e, sobre todo, que gocen coa maxia dos contos. Lupiña Ratoncio é a culpable de que todos estes nenos teñan durante máis de unha hora un sonriso na cara. Esta actividade chamada Merendas con Contos leva xa máis de 15 anos facendo soñar aos máis novos e animándolles a lectura. Seguro que todos vostedes se preguntan o porqué de este nome. Pois ben, en Todos os días un libro temos a resposta. A veces pode parecer que es porque vienen a merendar, pero no, es porque venimos y merendamos cuentos. Esta divertida contacontos regaloulles varios trucos propios dun artista de circo, malabarismos e moitas risas mesturábanse constantemente coas palabras, letras e frases de cada conto. Todo iso aderezado cunha sinxeleza absoluta que cautivou dende un primeiro momento tanto aos seus pequenos espectadores como ás nais e pais que lle acompañaban e que ademais están encantados con esta actividade. Hai incluso algún pai ao que lle gustaría que esta actividade puidese realizarse máis días. Bueno, me parece muy bien, yo estoy de acuerdo con las actividades de cuentacuentos. Es más, yo lo que he hecho en falta es que es una vez cada 15 días y bueno, pues me gustaría que esto tuviese una continuidad y que por lo menos 2 o 3 días a la semana pues viniesen los niños. Me parece claro. Estamos deseando, faltan 15 días para el próximo cuentacuentos. Maravillosa, es una de las mejores cosas que se hacen en Coruña. Sí, muy bien. Os pequenos da casa tamén saen encantados con esta actividade que promove a lectura e os fai estar atentos cos 5 sentidos. Sí. El de la oruga. A mí los dos. A mí me gustaron los dos. A necesidade de contar está directamente relacionada co desexo humano de perpetuarse. As historias sobreviviron ao paso dos séculos e con elas a figura do narrador oral. Por iso, aínda que os contacontos modernos distínguense nas súas formas e nas súas técnicas dos antigos, comparten con todo a esencia daqueles, o contar como sinónimo de viaxar no tempo, imaginar e soñar. O que pretendemos cando vimos as bibliotecas a contarlle contos aos amigos, pois é que eles tamén teñan ganas de coñecer os libros e que teñan ganas de ler e de compartir co resto da familia o que aquí descubren. E ademais, pois cando vimos, pois ás veces tratamos temas delicados como a hoxe, que tratamos un pouco sobre a morte, verdad, Ñoto? Ou sobre o amor, que tamén é un tema delicado para os cativos ás veces. Contos de fadas, divertidas aventuras ou temas que fan referencia á cultura e aos principais valores que deben aprender os rapaces, cólanse cada 15 días
nas narracións de Lupiña Ratoncio. Pero non se crean vostedes que esta é a única actividade que organiza esta biblioteca, porque aquí todos vostedes poderán encontrar clubs do medo, de lectura, de idiomas e moitos outros. Tomen nota. Os cativos poden asistir ao programa as visitas escolares, que é un apartado dentro do programa global que se chama Descubrir Coruña, onde os cativos acuden a distintos lugares emblemáticos da cidade. Pois hai un apartado que se chama Descubrir os libros, onde os cativos visitan as bibliotecas que están máis próximas ao seu centro de estudios. Entón aquí na Biblioteca Municipal de Sagrada Familia recibimos os cativiños, e non tan cativiños, que teñen os centros de estudio preto da nosa biblioteca. Ademais, tenemos o programa que é para rapaces novos de entre 11 anos en adiante, ainda non lle temos un tope, porque non nos ha sucedido que ningún adulto vira a preguntar, o Clube dos Sete Medos, que é un programa que lles encanta, onde temos así a chavales fidelizados, xa, que oscilan así entre os 11 e os 16 anos. Como ven, esta é unha actividade na que está prohibido non soñar, onde grandes e pequenos poderán gozar coa maxia dos libros, onde pais e fillos poderán pasar momentos inesquecibles xuntos, todo elo grazas aos libros.